Ben, moitas grazas, señor presidente. Imos ver, señor secretario xeral, vostedes teñen aquí a manía de querer ser goberno e oposición e neste caso mesmo vostede ven aquí como, imagínome, representante do Partido Popular de Narón, máis que como director xeral. A nos, desde logo, o que nos preocupa é o que pasa en relación con todo este asunto e cuestións as que vostede non nos deu resposta e, polo tanto, nos parece que como tamén forma parte das preocupacións que teñen veciños e veciñas e, en todo caso, se se produciu este problema é porque hai unha resolución favorable da Consellería de Medio Ambiente para a utilización destes tecnosolos neste espazo, houbo un seguimento deficiente en relación a como se estaba producindo, porque vostedes ao final teñen que abrir un expediente sancionador, pero non porque a Xunta de Galicia estivera facendo un control de como se estaba producindo ese depósito de tecnosoles, sino polas denuncias que se fan desde os propios veciños e veciñas e pola actuación que ten o propio Concello de Narón. Polo tanto, me parece que tamén hai que delimitar ben as responsabilidades. Gustaríanos saber, por exemplo, porque vostedes non lle requeriron á empresa que, tal e como está recollido na legislación, fixeran un seguimento e un control sobre cal era o estado desos tecnosolos, porque frente a ese estudo que vostede nos fai referencia e que nos gustaría, en todo caso, que nos remitiran, sabe tamén que hai outro estudo que fixo o Concello, que encargou o Concello, que efectivamente non o fixo o Concello, sino que o fixo unha empresa que analiza, que analizou unhas mostras de solo nese espazo e que dá unhas conclusións moi diferentes. As conclusións deste estudo dinos, que se constatan que se superan os niveis xenéricos de referencia para varios metais, en concreto para o cobre, para o zinc, para o bario e para o magnesio. E non é capaz de determinar, no caso do selenio, se realmente existen uns niveis superiores ou non. O feito de que a propia empresa se apresure a retirar esos residuos é porque efectivamente sabe que aí hai un problema. E a nós o que nos preocupa nesta dirección é, primeiro, se unha empresa fai unha aplicación incorrecta de uns residuos, está moi ben que haxa un expediente sancionador, agardemos e vamos a facer seguimento dese expediente, pero non nos chega só co expediente sancionador, teremos que ver como se produce a retirada dese solo, que analíticas reais se van a facer para comprobar se hai unha contaminación ou non, que medidas de restauración e, sobre todo, remato, señor presidente, non derivarlle nin aos veciños nin ás veciñas o problema de que pasa cos acuíferos, porque se realmente existe unha preocupación, eu creo que constatada en base aos datos que fomos vendo e que fomos corroborando, o lóxico é que a Xunta de Galicia obriga a esa empresa a que se faga cargo de todas as analíticas que se teñan que facer para garantir algo tan importante como é que as persoas consuman auga que non estea contaminada. Polo tanto, nós estas son as peticións que lle facemos neste momento. Gustaríanos que todos esos informes aos que fixo referencia nos los remitira para nós tamén poder trasladarllos aos veciños e ás veciñas que lóxicamente teñen preocupación e que gracias á súa presión vemos como se paraliza o que podía ser o que ese é un problema medioambiental, pero que podía ser moito máis grave. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias.